Presidenta. Bueno, pois voltamos a falar dun centro de saúde, un exemplo máis dos incumprimentos en materia de infraestructuras por parte da Xunta de Galicia. Poderíamos retrotraernos a outros debates mantidos xa nesta Cámara sobre necesidades importantes en materia de infraestructuras en atención primaria noutros concellos galegos e en outros casos nos que tamén, igual que neste, xa existían compromisos mesmo por escrito para esas construccións que finalmente, anos e anos despois, nunca se levan a cabo. Poderíamos voltar a falar de 66 centros de saúde contemplados dun inicio no plan de mellora de atención primaria, neses 60 que prometía o señor Feijóo, que logo foron quedando en 15, neses centros que aparecen e desaparecen cada ano dos orzamentos sin que as partidas se executen, nun orzamento de 2015 que nin siquiera ten partidas para a construcción dos centros de saúde, pero que finalmente algunhas obras están a levar a cabo ante a inminente posibilidade da perda dos fondos FEDER co que se cofinancian nun 80% eses que xa se están a construir, etcétera, etcétera, etcétera. O debatimos tamén durante a comparecencia da Consellería de Sanidade relativa ao plan Sergas que finalizaba en 2014, cando en materia de infraestructuras nos lembrábamos que os centros de saúde que tiñan inaugurado pertencían a gobernos anteriores e que realmente nesta legislatura non se tiña asumido ningún dos compromisos que existía en materia de infraestructuras en atención primaria, salvo estas últimas obras que se iniciaron este ano, algunhas a finais de 2014, e que nin siquiera teñen rematado con ningún dos centros de saúde que teñen que construir, non? Ben, relativa ao tema que nos ocupa, no caso do Centro de Saúde de Narón, como as súas señorías saben perfectamente, existía un convenio que se iniciou a negociación en 2008 e que se asinou en 2009 para a construcción dun centro de saúde moi necesario, dadas os incrementos poboacionais que tivo Narón. Un convenio que comprometía a aportación de 2,7 millóns de euros por parte do Concello, nese caso, e que caducou en 18 de novembro de 2011 sin que se tivera iniciado ningún tipo de actuación para a construcción dese centro de saúde. Polo que, a posteriori, iniciáronse unha nova negociación para a consecución dun novo acordo para esa construcción do novo centro de saúde entre o Concello e a Consellería de Sanidade, e no marco de ese acordo a propia Consellería de Sanidade estableceu un borrador que cunha cláusula, unha proposta da propia Consellería na que se recollía un compromiso do Concello de aportar unha contía de 1.100.000 euros, unha cantidade sensiblemente inferior á anterior e que obviamente o Concello desta localidade aceptou. Ben, agora que tocaría poñer en marcha este plan, este acordo e leválo a cabo, resulta que a Xunta de Galicia agora retrátase e o señor Campa di que agora mesmo xa non está de acordo, que os costes para a Xunta de Galicia son excesivos e que, polo tanto, queda invalidado o traballo de negociación de 2 anos cunha proposta que viña por parte tamén da Xunta de Galicia, o cal é incomprensible, porque, digamos, é que a proposta non é deles, pero que é a Consellería de Sanidade a que fai esa proposta de acordo e esa proposta de achegas por parte do Concello, co cual non se entende de ninguna maneira que despois de chegar o acordo agora se retraten e digan que non. O resultado é que pasan os anos, a poboación de Narón incrementouse en torno a 8.000 veciños e veciñas, as necesidades do centro de saúde, si xa eran evidentes fai 5 anos ou fai 6 anos, agora son moito máis, e a situación é absolutamente a mesma. Entendemos que a Consellería de Sanidade vai continuar incumprindo en materia de infraestructuras de atención primaria pois o comprometido non se dúbida, non? Neste sentido, o único que solicitamos nesta iniciativa é que a Xunta de Galicia respete os termos dese convenio definitivo co Concello para construir ese centro de saúde na localidade e que asine con carácter urxente un convenio que permita dotar a Narón dun equipamento sanitario tamén necesario para toda a cidadanía.
non habría moito máis que engadir, é que é unha necesidade obvia. Fai fallo dende fai moitos anos. Caducou o convenio que había, estableceuse outro, a Xunta propuso as súas condicións, aceptaronse esas condicións e agora retrátanse. Eu, a verdade, a min que mo expliquen. Polo tanto, solicitamos que se manteña ou que se soteña eses termos que se acordaron entre Xunta de Galicia e Concello de Narón e que dunha vez por todas se inicien os trámites para levar a cabo unha obra que é necesaria e que recordamos que non estamos a falar dunha infraestructura para calquer cousa, senón dunha infraestructura sanitaria e, polo tanto, importantísima porque dela depende a saúde das veciñas e veciños de Narón.